Haría outra recomendación. Esta vez vai sobre literatura ou unha novela Vai para mozos. enfocada así a un público máis xuvenil. Titúlase Unha cidade chamada Perfecta. Sé que existe algunha. Bueno, esta eu non sei se é tan perfecta como parece. A súa autora, Elena Dugan, pois vive nunha cidade medieval en Irlanda. E entón tomou esa cidade un pouco como base, non? Para esta Perfecta. E di que escribe porque se aburre moito. E entón ten que inventar aventuras. Historias, claro que sí, é unha forma Bueno, de pois soñar e de vivir as aventuras, mentras efectivamente. hasta a imaxinación vale moito. Mira, a cidade non é tan perfecta como parece, é dicir, hai a protagonista é Violet, é unha rapaza que chega a esta cidade con seus pais. Xa lle parece extraña desde o primeiro momento en que lle din que todo o mundo nesa cidade ten que utilizar lentes porque senón quedase cego. De feito, a Entón primeira noite que pasa, deslumbra a claro, de cidade. feito, eles chegan de noite e cando se levantan pola mañá xa non ven. Están preocupados porque lle dixeron que os efectos non eran tan rápidos, pero bueno, Pero neste caso están sí. efectivamente. Entón, ela parece raro eso. Despois, seu pai desaparece. Súa nai empeza a comportarse Uy, dun esto xeito está me raro. pareciendo moi, moi, moi interesante, ¿eh? Non, xa E aí me entran ganas de ler. aparece un rapaz que se chama Neno, non ten outro nome, Neno, que está esperando a que veña alguén, unha familia normal, di el, para Como intentar, estes. efectivamente, para intentar solucionar ou desvelar a ver os misterios Que ten a cidade perfecta. que esta cidade que ao final igual non é tan perfecta Non como é tan parece, non? perfecta, pero aínda que a cidade non sea perfecta, seguro Pero que ler deste libro interesante, é moi, moi, sí. moi interesante. Ademais, é un libro, como xa dixemos ao principio, para mozos a partir Sí, de... para adolescentes. para Sí, con adolescentes. ya a partir de Pero bueno, 13 anos ou así, se poden ler pero perfectamente. tengo unha trama que tamén, bueno, non sempre nos apuntamos a todo, non? Pero creo que Sí, seguir o está misterio interesante, está. pode estar moi, moi interesante. Pois xa saben, descubran esta perfecta cidade, pero que ten algo que hai que descubrir. Non o perdan.